oferta o ano pasado, pois decidimos volver para o Campeonato de España. Entendíamos que é moi distinto para Chantada, a ser máis días tamén, máis que crea máis ambiente, e o que miramos un pouco tamén, a parte do deportivo, que lógicamente é moi importante, que veña que haiga un ingreso interesante nun pueblo de Chantada. Claro, a villa tamén, como todos, necesitamos eventos importantes, e eu penso que, como che vou dicir, a subida son 46 anos, pero bueno, eu creo que se non fora por unha obra que tuvemos aquí estaríamos en 51, a obra do puente, así casi éramos a máis antigua de Galicia. É a única deste paisaje en toda España, a única. A vela, vese muchísimo, e o público, que é unha das cousas, que estamos falando dun anfiteatro casi, xente ve moito, e por eso a xente acercase muchísimo a Chantada. Tanto con isto como co folión de carros, como ca Feira do Viño, con outros eventos que estamos a celebrar no Concello de Chantada, pois o que queremos efectivamente dinamizar, darlle un pulo ao turismo, que pode ser un dos motores económicos desta zona, non só o viño e o leite, sino tamén o turismo. E, bueno, pois dicía o delegado territorial, si a isto lle añadimos que, bueno, pues este ben de interés cultural e dentro de 2 ou 3 anos que sea patrimonio da humanidade, que esperemos que ao ser patrimonio da humanidade nos axude a relanzalo. Beneficiámonos todos os concellos do entorno, Taboada, Carballedo, Sabiñao, Rodeiro, entonces dinamiza toda a zona, non só Chantada, non? Os recursos paisaxísticos que ten esta zona, ao final, pois dinamizan aínda máis e fan que esta proba sexa única. Consolidouse nas últimas edicións, é importante todos os pilotos que nos acompañan de ámbito autonómico, de ámbito estatal e dende a Deputación queremos tamén incentivar que estas probas se sigan realizando. Nestas últimas anualidades tratamos de incentivar tamén a formación e a experiencia dos pilotos lucenses, apostando por unhas axudas individuais que se sacaron e que se destinaron hacia os nosos pilotos, os pilotos desta provincia. Pero, se me teño que quedar con un resumen do que é a subida á Chantada, quería destacar pois ese revulsivo económico que produce e que se converteu xa non só nun evento deportivo a nivel provincial, a nivel autonómico, senón que ten esa parte turística ou esa influencia no turismo da zona. O que ven desfrutar da subida á Chantada leva o concepto do rally ou do deporte do motor, pero tamén leva esa visión de patrimonio. As verificacións técnicas con personal que vai vir se os vehículos cumplen a normativa que teñen que cumplir cada vehículo. Eso vai a facer o viernes. Despois o sábado, ao final, a partir das 10 que se corta a carretera, desde a mañá, hai unha manga de entrenamientos por unha especialidade, bueno, unha participantes que chaman prioritarios, que chaman o Campeonato de España, e despois, que sería ás 11:30, depois a unha hai a primeira manga de entrenamientos, que van todos, ás 3 vai a segunda, que é carreira oficial, e a terceira ás 5 carreira oficial outra vez. Despois o domingo cerrarse ás 7:30 da mañá, e despois ás 9 empeza ás 9 a primeira manga de entrenamientos, hai outra manga sobre as 11 e sobre unha sería a última manga.